Muy buenas noches, familia celtista, amigos, amigas. ¿Cómo estamos? En un parón de selecciones, en el cual se acababa de ir Mingueza cuando me senté aquí. No sé qué tal le estará yendo ahora mismo a la selección española. También hacemos directo y nos tenemos que comer una puñetera prórroga. Pero bueno, cosas que pasan. Tenemos un programa rarito, o por lo menos un poco especial, para lo que venimos haciendo normalmente. No ha habido partido del Celta. Esperemos que este parón de selecciones no le siente igual de mal que el de la época Carballal, que creo que todos nos acordamos de él. Y hay que tener un poco de inventiva, ¿no? Eso es una modalidad que ya hemos repetido en otras temporadas. Y junto a un buen amigo, en el día de hoy, en la noche de hoy, analizaremos la plantilla del Celta del primero al último. Ojo, no los que están en contrato con el Celta, digamos, sino la plantilla que hay hoy jugando con la Celeste. Incluidos cedidos. Vamos a decir que está Iker Losada, pero no está Unai Núñez, por ejemplo, para dejarlo un poco más claro. Y luego la dinámica, pues bueno, sencilla. ¿Qué hacemos con él? ¿Qué deberíamos hacer con él si fuéramos Marco Garcés? ¿Venderlo, cederlo o quedarnos con él? Con algunos matices. Vamos a hacer un tier maker y a través del tier maker pues ya contestamos a todas estas preguntas. Yo os voy a ir poniendo aquí en situación. A ver. Oye, se me hacen largo los fines de semana que no juega el Celta y no juega la Unión Deportiva Ourense en casa también. Bueno, victoria hoy a 7, amigos, a 7, por encima del segundo. Bueno. Pero tenemos antes de nada que hablar de estos mequetrefes que aparecen aquí abajo o grandes futbolistas. Tenemos un poco de todo. Esto es un poco lo que vamos a hacer hoy. Cogemos a este muñeco y hacemos Vicente Guaita, vale, venga, para arriba. Yo qué sé, Yago Aspas, pues rescindir. Mario viene aquí y dice, ¡ay, pero bueno, está loco, fillo de puta! Bueno, lo habitual, ¿no? Creo que más o menos es bastante sencillo de ir pillando. Voy a poner el tweet rapidísimamente de que estamos en directo. Os lo mando a todos los buenos espectadores que hoy, con partido de la selección española en la prórroga, sin saber muy bien si vamos a hacer o no directo, etc, estáis por aquí. Callados, pero estáis. Eso parece, ¿no? Vale. Vamos a ver. No me voy a enrollar mucho, ¿eh? Nos vamos a meter ya con nuestro querido tertuliano del día de hoy y andando. Os voy a pasar por el chat para romper el hielo el tweet de que estamos en directo. Por si hay alguna buena alma caritativa que le gustaría dejar su like o su retweet para que la gente se entere de que aunque estamos en parón de selecciones, no nos olvidamos de los directos. Lesión de Mingueza. Era visto. Al trinón. ¿Cómo que lesión de Mingueza? ¿Lesión de Mingueza? ¿En serio? A ver. Hombre, yo creo que salió, pero sin más. No vi la primera parte de este partido, ¿eh? Pero la peña muy contenta con Mingueza. ¿No? Por lo que leo aquí, la peña a tope con Mingueza. Mucho mejor que Pedro Porro. Bueno. Que la peña está a tope con Mingueza, macho. ¿Ves? Primera parte muy seria de Mingueza. Claro, no la vi. Mingueza en coach, no sé qué. La reencarnación de este tío es el jodido Cafú, se estudiará en los libros de historia. Ha pasado de ser un meme a ser un lateral muy serio y para mí debería ser titular en la selección. Don Óscar Mingueza Parera. Cosas veredes, amigos, cosas veredes. Bueno,
Vamos a meternos en harina. Que tamén nos compre. Hola. Aló. Hola. Acó. De aquí da cola. A ver un momento. Ay, no se me ven. A ver. Ay. Buah, espectacular. Ahí se ve perfecto. Ahora sí. Oye, boas noites primeiro de todo, señor Mario Seijas. Camiseta de culto, eh. Ah, que espera que aquí ainda asoman cousas por aí. Vale. Vale. Así que ahora estamos en esas. O que pode cambiar un home nun parón de seleccións, eh. Que barbaridade. Bueno, non empecemos co clásico debate de todas as noites. Oye, estamos arrancando isto. Temos a Beretiño aquí en Twitch falándonos polo chat. En YouTube, claro, estamos ahora mismo 15 personas. Nin Dios di boas noites sequera, eh. Como pode ser isto? O sea, un directo Milagre. que é certo que é un pouco así improvisado, que empezamos a hora do carallo, que hai prórroga, que non sei que, non sei cuánto, pero, home, os que estades aquí, pode... Milagre porque normalmente hai bastante barullo, eh? O sea, sempre hai xente Por escribindo, eso, sempre mira, Beretiño en dicindo. Twitch nos das boas noites, pero en YouTube nin está nin Grande se Bretiño. esperan. Beretiño, 12 anos. Que fenómeno Beretiño. Bueno, que estamos... Estamos nesa. Vender, Moi boa ceder Hugo. ou mantener. A ver, espera, que os quitei. Xa empeza a falar a xente, ves? Aí Boas, está. Edu. Boas a Mancino, todos. aí estamos, aí Mancino, estamos. Hugo, Edu, que ven, que ven. Bueno, Tampoucos son non como... son que mañán hai que traballar. Correcto, moi ben, home. Efectivamente, ni máis ni Eso é menos. verdad. Sí, señor. Eu, de feito... Pero A ainda hai 6 que e pico disfrutar, estaría en pé. ainda é domingo, o sea, o luns empeza mañá, non aumentemos de luns Que xa lle chega ben de a luns. parte do domingo. Bueno, Mario, como te iba dicindo, vender, ceder ou mantener. Que pasa? Temos algún que outro matiz. Vamos a elexir ou vamos a calificar aos xogadores que temos hoxe en plantilla, incluídos que non son propiedade do Celta, e excluindo aqueles que están de Erasmus, véase Miguel, por exemplo, que Miguel Rodríguez, Tadeo, Luca, Carlas Pérez, Unai, non sei se hai algún máis. Non sei. Manu Sánchez está cedido, eh. Manu Sánchez. Non me Si está acordaba cedido. eu desa, macho. Non sei ata que punto hai obligación de compra, non sei se ata que punto hai opción de compra, non sei nada. Home, partido xogou Así que non sei. dabondo, non? Por eso non debería haber problema. Xogou. Sí, bastantes titulares, además, eu penso que a maioría é titular, penso. Non estou seguro. Beretiño, eu telechollo. Ficho as 8 a entrada e volvo pa cama ata as 11 ou así, que teño pouca gana. Eu na vida quero ser Beretiño. Mingueza se retirou lesionado con la selección, dice Manuel Vidal. A ver, pero foise mancao ou que carallo pasa? Porque eu non me queda claro. O sea, eu vin que saliu, pero nin coxo nin nada, creo. A ver, vou no... Ojo. Que non David Vidal. Que podría ser tamén. No. Nada que ver. Penso que tiña calambre, dice Bretiño. Bueno, Bretiño danos o parte médico un pouco esperanzador. As seccións, Mario, que temos no día de hoxe para calificar a estos camándulas: intocable, mantener salvo gran oferta, ceder, vender ou rescindir. Son as 5 opcións que temos para os futbolistas do Celta. Se non me equivoco, non debe haber ningún que me falte por aquí.
Sí. Creo que están todos. 3-3. Como 3-3? Ah, que están... Sigo fútbol, ¿no? Debe ser o partido da selección. A ver, a ver. A verdade é que ni no estaba a ver, o sea que... Mira que me gusta o fútbol, pero eu que sei. 109 van ainda. Bueno, ainda nos vamos comer penaltis e aquí quedamos tú e eu, Mario. Pero bueno, Bueno, así estamos en familia, home. Si despois os que valen de verdade son os do diferido, que falan máis casos do diferido que os do directo polos comentarios. Estará Lois, estará Nico, estará os clásicos, estará Dede por aí comentando. A cousa, Mario, se te parece, por non enrollarnos moito máis, é que hai que ter en conta un pouco todo, non só o que supón ahora, por exemplo, non é o mismo colocar en vender a Manquillo que a Mingueza, inda que sea a mesma tal, non? O sea, iremos, non é que non, se é vender é porque xa non nos gusta. Home, non, hai que ter todo en conta. Eu creo que se chega unha gran oferta por Mingueza ou pensamos que igual se pode evaluar ou se é unha posición que ten un bo suplente, etc, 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 pois poderíamoslo colocar na mesma liña ou no mesmo rango, no mesmo bracket que outro futbolista que igual pois non dá cousa pa máis. Pero bueno, se te parece, Mario, empezamos xa pola portería e penso que aquí xa pode empezar a haber debate. Vicente Guaita. Uf. É complicado. Ese sí que é que probablemente empezamos xa polo máis complicado. De todas maneiras, por exemplo, quería decir que que creo que é un exercicio moi difícil porque é que depende moito de que te clasifiques para Europa. Depende moito de si, eu que sei, si de repente pues, algún clube ten unha opción de compra obligatoria ou algo, depende moitas cousas que ao mellor non sabemos, pero o de xogar ou non Europa, eu penso que influiría moitísimo ao meu juicio. Ou incluso saber que vai facer o Athletic Club con Unai Núñez, para algún, pois podería ser tamén indicativo de bueno, pois igual Jailson xa non me sobra, se non vai estar Unai, eu que sei. Pero bueno, é un pouco tamén a gracia do xogo. Creo que xa levamos bastante tempo da tempada para poder máis ou menos analizar que faríamos con cada un, e a xente por aquí xa nos pon rúa. Guaita al carrer. Eu sinceramente opino en caso hipotético de xogar Europa, sí. Eu renovaríalle un ano, pero fichando ademais un porteiro. Pero seguramente o tería como segundo porteiro para xogar segundas competicións ou que seño, para alternar ou... Eu creo que estamos todos de acordo en que, bueno, inda que se está rumoreando por aí que pode haber algunha oferta de algún equipo de primeira española, penso que no caso de manter a Guaita, todo sería... no ideario colectivo sería que a condición de que fora un porteiro suplente e chegara un porteiro de verdade 5, 6, 7 millonciños, algo máis tal, e ao final, bueno, es un porteiro contrastado que... Ollo, vamos a facer unha mención aquí. A ver. Porque Augusto Batalla renovado 2030 firmou co Rayo Vallecano. Xo comprárono en, o sea, non o tiñan en, digamos así, en todavía en posesión real, ou se estaba cedido con opción de compra. Creo que lle paga 1,7 millóns. 1,7 millóns o Rayo Vallecano a, creo que a Boca, ¿no? River. A River, perdón, que lle paga 1,7 millóns a River polo 70% da pasaxe. O sea que... Unha broma. Un regalo porque nós aquí ademais recomendamos Augusto Batalla. Outro galo cantaría se nos houvesen feito caso, non? Pois efectivamente. Non facía falta gastar nin 5, nin 6, nin 7. Con 1,7 xa estaba a portería coberta. Bueno, máis unha comida pa ti e pa min por dar o consello.
O sea, serían Polo menos. Xa 1.700.000 como mínimo. Xa como 200 mínimo. euros ou algo así, eu que sei. Home, a ver, acertando tamén nunha fichase, se nos dan un abono dun ano para ver o Celta, tampouco pasaba nada. Bueno, tamén é certo, tes razón, tes razón. Algo pediremos, Non por é pedir pedir que non grandes queda. cousas. No, bueno. Guaita ten que facer outro ano pero con alguén que lle pelee o posto, non con Iván, e o ano seguinte chao. O que nos sobra Iván, dice Xandre Blue Moon. Tino dice depende de si compras outro porteiro titular. Eu traería alguén xoven que xogue Europa e Copa e que colla experiencia de Guaita. Bueno, creo que eso é un pouco esa condición. Eu, si tal, Eu o Guaita renovaría por un ano. O sea, o bracket que máis se pode adecuar a eso é mantener salvo gran oferta. Sí, sí. Quizás aí Vamos a. Quizás nos falta renovar ou algo así. É que en renovar xa se nos descuadra un pouco, porque Bueno, creo que se sí, pisan. vale, Creo vale. que se pisan. Iván Villar. Uf, outro complicado. É que a min gusta, Iván. A min gustame, creo que se foi moi injusto con el. E claro. Eu mantería aí. Porque he visto que hai tamén nos porteiros de abaixo como tercer porteiro ou como segundo porteiro, depende se ficha alguén ou non, porque un ano Guaita pode tirar, non sei o que van facer de pronóstico deportivo en plan en cuanto a fichar ou non, pero eu si o mantería un ano máis, manter salvo gran oferta, sí. Eu polo menos. Sei que hai moita xente que o botaría fora, pero eu creo que Iván como porteiro suplente para certas ocasións e iso, pois é un porteiro da casa que non vexo necesario invertir en fichas que despois ao mellor nos fan falta para un dianteiro ou nos fai falta ese para pagarlle a un crack ou algo, para poñerlle un pouco máis de pasta a algún outro xogador. Eu rescindía, a verdad. Vexa, temos aí discrepancias. Discrepancia. Vamos a ver que pon a xente. Chao Villar, temos que dar un salto de calidad, manter, non fai mal e non cobra demasiado, Villar para o cruceiro do IoT nivel, nin como tercer porteiro, bueno, eu penso que debería ser o ideal dentro das posibilidades do Celta sería un gran porteiro como primeira opción, como segunda opción Guaita e como terceira opción ou César ou Coque, creo que máis César. Pero ter a Iván Villar de terceiro porteiro creo pero que igual é que pero digo, igual é bon ter a Iván Villar e iso, e Coque esta xente que non acaba de dar ese salto ou non acaba de dar de tal, pois ao menos sí que son os que tes que xa, pero bueno, Iván ten experiencia en primeira. Penso que xa vimos o teito de Iván Villar e non vimos casi nada. Pois eu creo que está moi lonxe, aínda é novo para ser porteiro. Pero bueno. A ver, é un xogador que ten 27 anos. Xa fixo carreira en primeira división. Creo que un equipo punteiro de segunda incluso podería chegar a ser titular. Bueno, veña, voucho comprar. Vamos deixar de historia, rescindir, veña, xa está. Eña, acabou. Pro Celta Fortuna, para cobrar pouco subimos do filial. Por Dios, Villar jugaría lo mismo que Kevin en segunda división. Vale. Siguiente. Marcos Alonso. Marcos Alonso intocable para mí. Intocablísimo. Intocable. Aquí non hai nin debate co chat. Non quero ir nada, eu creo que de sobras o mellor xogador desta tempada. O sea, sí. Pero moi de sobras. Sí. Alonso renovación. Bueno, eso, intocable. Clave neste Celta. Renovación igual. Vendelo. Outro niño máis, igual, quizáis. Renovalo de por vida. A xente creo que vai... non sei se como Edu, bueno, por aquí renovalo de por vida. Porque, quero dicir, non hai que andar renovando tampouco o tolo, porque, bueno, quero dicir, o Gallanos dure moito, pero Marcos é un xogador que era propenso a lesionarse,
que unha lesión que poida vir aí e tal, pode, a estas alturas da súa carreira, pode mermar moito e perder nivel ou perderse o que resta de tempada ou que seña. Que dice, Dios non lo queira, por favor. Porque a min parece insustituible. Sí, totalmente. Bueno, creo que non hai moito debate con Marcos Alonso, intocable, renovación como lle queira de chamar. E pasamos ahora o señor Mijailo Ristic. Vender de cabeza. Penso que ainda ten cartel en Portugal, por exemplo. Penso que nos Balcáns pode ter tamén algo se había falado aí de algún clube serbio e tal, alguna cousa. Vamos, eu teño clarísimo, non podemos ter un xogador en plantel que esteña todo o tempo lesionado. O sea, en plan, eu penso que aquí a Ristic xa lle pasou o arroz, que sinto moito, pero que non se acaba de pillar o ritmo, non acaba de estar ben para poder xogar e penso que, vamos, vender de cabeza. E creo que Ollo pode ser un xogador máis que válido en moitos equipos de primeira, pero con ese condicionante que xa sabemos que... A ver, eu penso que aquí podría dar bo nivel e podría tal, pero para iso ten que estar sin estar lesionado e rendir periódicamente cada fin de semana. Canto xoga este home? Moi pouquiño. Por qué? Pues porque cada vez que xoga tal, despois lesionase e para volver a pillar o ritmo, que... Venta de Mijailo. Venta clarísima. Clarísimo. Tienes razón, sí señor. A ver, vámonos por así. Carlos Domínguez. Pues probablemente aquí pode ser a primeira na que creo que sí que vai haber así algo tal, porque eu a Carlos eu cedería hoy unha temporada a un equipo de primeira recén ascendido para que pille ritmo e para que pille máis experiencia, porque creo que aquí ese posto está cuberto por Marcos Alonso, xoga demasiado, Marcos xoga moitísimo e Carlos ten poucas oportunidades e creo que necesita máis xogar máis porque creo que no futuro vai ser importante para o Celta, Carlos. Meretiño comenta por aquí tamén Charlie cedido. Evo, pero... Eu cedería. Recambio válido, manter o cesión en función dos fichaxes do verán. Aí está, eu coincido aí con Xandre. Si ven un central ou incluso si volve Unai, penso que sería ben para Carlos Domínguez xogar 25 partidos nun ano como titular. A ser posible en primeira. Polo tanto, creo que unha cesión sí que podería ser. Eu coincido con vos, a verdad. Para min é unha cesión claro. Imagina que sube pois un Mirandés ou algo así. Ceder a un Mirandés sería algo ideal. Tal cual. Mirandés en concreto. Formaríase, xogaría minutos, pelearía tal, perfecto. Ben. Sepoano xogamos... Ai, Dios. Sepoano xogamos 3 competicións, temos que ter cuidado. Claro, eso é certo. Tamén, un Carlos Domínguez... Claro, é que o tema é que se xogas Conference, por poñer un exemplo... Sí, que non nos sobra nin Ristic casi. Claro. Carlos non o cedería nin de broma. Bueno, pero como... Por qué? Pues porque seguro que vai ter minutos en algunha Copa, un Conference, un Liga ou algo, claro. Como o señor Mario Seijas sabe que non vamos ir a competición europea, vamos a pensar en que non vamos a... Non dixen tal. Non en que non vamos a... que non dixen tal. Non veas con eso. A ver ahora, Carl Starfelt. Carl Starfelt. Sí, manter salvo unha grandísima oferta, eu creo. Para min hoxe intocable. Sí, pero eu quero dicir, eu penso que Starfelt beneficiase moito de Marcos Alonso. Que non é o mesmo Starfelt cando está Marcos Alonso que cando non está. Entón, para min, non é tan intocable. E creo que, salvo gran oferta, pero bueno, para min é desos xogadores que podría ser prescindible se chega un ofertón. Se chega alguén con 20 kilos aí a lo loco... Home, non vale, claro. Sí, eso sí, pero se chega alguén con 10 ou con 8...
pareceme insuficiente, quizás, non? É As que cifras que se manejan agora, 10 claro, o minutos, sea, eu non sei se valería moito máis, pero teríame que convencer desde logo con moito máis diñeiro que ese para deixalo salir. Eu, Mario, con tanta fame que pasamos nese posto, deixar marchar a un par deles que funcionan, non creo nin que teña un excesivo cartel claro, para que che paguen o que che é podían que pagar por outros eu xogadores. teño eu teño as miñas cousas de decir, Claudio coñece moi ben os rapaces. Eu penso que aí Joel ten moito que decir aínda nesa posición xusta, pero tamén hai que pensar pois que non sei, que quere decir que hai xogadores no B que poden dar un salto e que non contamos con eles. Mira o caso de Javi, que ninguén contaba a principio de temporada e que nin xogando a pretemporada, o sea, na mesma pretemporada todo o mundo decíamos que se iba a marchar Javi, que se iba a marchar cedido tal, que Alfon todavía nada, e mira ahora. E mira ahora. Eu eu non sei, pero quero decir, eu Starfel se ven unha gran, o sea, manter pero salvo gran oferta. Intocable non o vexo. Intocable para min pode ser Hugo Álvarez, intocable pode ser algún outro por aí que falaremos. Non Depende sei, do motivo, claro, do non sei. concepto. El que por aquí, intocable, faino ben en defensa de 3 pero con moitas costuras, un limbo, venta segura, que funciona ben non tocalo, Starfel quédase, por menos de 15 non o vendo. Claro, eu tampouco igual por menos de 15. Vale, Pero bueno, se chega pero unha é oferta, como decir, no, se chega un equipo Premier, se che chega un equipo que Premier con 20 quiliños, vamos, arreando que es gerundio. pero tú crees realmente que Starfel podría salir por 20 kilos? O sea, é por non caer no de Hugo A ver, Sotelo, a, intocable. Bueno, se a, chan 60 a, millóns, efect, pois igual vendo a Hugo Sotelo por 60 millóns. Entón, aí no que anda, a ver, poren, nah, pero salvo... es que estamos Claro. falando de moita diferencia, moita diferencia, estamos falando de moita diferencia. Pero quero dicir, a ver, visto que se manejan as cifras nunha Premier ou nunha Liga Árabe, eu penso que sí que son cantidades que se poden manejar. Entón, refírome a si chega unha oferta dese tipo. Ahora, que si ven unha oferta, pois tipo Betis que se quere reforzar para xogar competición europea ou un equipo véxase da Liga Alemana un Leverkusen ou algo que lle interesou e que quere tal e che ofrece 12 millóns, pois eu non o vou vender. Pero bueno. É que eu, por o que dices, creo que se corresponde máis a intocable que a manter salvo gran oferta. É que para min intocable non se vende baixo ningún concepto. Nin que cheguen... A ver, ten que chegar unha oferta e digas tú... Tes razón. Es la puta locura, isto non hai máis de tal. Tes Entón, razón. intocable. Mantener. O sea, que o normal sería que o mantiveras a non ser que alguén se vai a Perola e traiga aí un falso de billete. Exacto. Vale, pois a ver se con isto temos máis claro. Javier Banquillo. É que xa acaba o contrato. O sea, rescindir. Para min clarísimamente. Vai a rescindir. Para min marcou no o tema do emoticono e as tonterías porque lonxe do que xogues ou deixes de xogar, se temos un vestuario sano e se temos un vestuario ahora pois cheo de rapaces, todos unidos, todos a unha, ou que se lle ve que o equipo vai todo a unha, o que sobran son mazas podridas. E non estou dicindo, ao mellor se lle foi a pinza algo, non estou dicindo que seña unha maza podrida en si Manquillo, pero quero dicir que non pode ser, que non é profesional o que fixo, e como se lle acaba o contrato e tampouco está xogando demasiado, pois sentindo e deixar marchar. O rendemento estaba sendo correcto, eu creo que podía aportar neste equipo, pero bueno, sí. Supoño que as formas perderon. Foi unha pena, sí, porque creo que era un xogador válido para estas conferencias e estas cousas. Manquillo... Pero o tema é que ahora, por exemplo, aparece Jailson despois da lesión e todo iso, e pareceme igual de válido que Manquillo. Pode ser. Bueno, rescindir, creo que aquí non hai moito máis debate que manter. Unha das grandes caras que sai incluso na miniatura do directo é o señor Óscar Mingueza, que leva dando voltas o seu nome todo o santo curso e vai chegar o Brao e a ver que pasa con el. Por lo tanto,
Eu aquí pues hai que tirar o triple e iso, eu vendería aí. Eu vendería polo motivo de que está indo a selección española, non creo que vai a aguantar moito aquí, non creo que se lle vaya a sacar aí unha burrada de pasta, así, quer decir, penso que agora é o momento de, o sea, os bares hai que vendelos cando che están dando cartos, cando non che vai ninguén, ninguén cho vai querer. Entonces eu penso que agora é a oportunidade de vender a Mingueza, que creo que é un rapaz que seguramente eu penso que vai a querer xogar a competicións europeas ou que vai querer ir un pouco máis arriba e eu aproveitaría os cartos. Penso que é o momento de vendelo. Eu vendería. 25 anos. Creo que é un momento tamén de aproveitar estos trenes que igual pasan unha vez na vida, boas rachas, É que o o tema problema da selección española tamén. E ademais penso que co diñeiro que te poden dar por ese xogador, que seguramente sobrepasa os 20 millóns de euros, hai que acordarse que 10 irían po Barça. Bueno, pero exacto, o tema é que Que temos o 50%. Entonces, como agora é un momento álgido, quero dicir, penso que é o mellor momento porque se non lle vas a sacar pasta, aínda que seña outra boa oferta, unha oferta tal, claro, é que a mitad xa vai para o Barça. tamén é certo que con esas igual xa non o teño tan claro, Bueno, porque por 10 kilos hoxe encontras un Mingueza. é que non vas a topar un Mingueza, pero é que o tema, eu sei que non vas a topar un Mingueza. O tema cal é? O tema é que despois, se se che vai a ir libre, o tema Xa, é que despois se baixa en rendemento e non che dan esa pasta, xa, sí, é entonces certo. eu Creo penso que que ten ahora certas carencias que Mingueza paga o Celta moitas veces. está nun momento que tal. Aparte que eu quero valorar, por exemplo, de que Carreira está nun momento excepcional. Javi Rueda ven de segunda de facer unha temporada increíble. Penso que pode ter oportunidades no primeiro equipo. Non sei, pero eu creo que hai xente de sobras para esa posición e bueno, que tamén ao mellor pues, que non sei se o clube quererá invertir en algún xogador, Decía pero Xandre bueno, que vai depender de que os Rueda, cartos veñen ben. vai depender de Rueda, que ven de facelo ben en segunda, pero se renovara pode ser interesante. A mí encántame, pero se non xogamos Europa, véndese. Creo que pode ir un pouco por aí a cousa, realmente. No, é que, a ver, xogando a Europa seguramente el se queira quedar, o clube tamén lle queira dar tal, porque é un escaparte moito mellor e todo iso. Entón, claro. É que é o que falamos ao principio, depende, se fósemos a Europa, cambia moito este discurso. Xa. Teremos que facelo ao final de tempada. Tenemos que facer isto outra vez a final de tempada. E mirar a ver como fixemos a Sí, señor, hoxe, sí, ver como señor. quedou a co. Bueno, vamos a por a Mingueza de momento en venta, por diferentes motivos ao señor Mijailo Risic, pero ca mesma conclusión. Sergio Carreira é o seguinte Ollo, nome. ollo que de verdad eu me quedaría ollos cegos con Mingueza, pero claro, non somos un clube rico e de algún lado hai que sacar esos cartos para o clube, é o que hai. Efectivamente, efectivamente. Carreira. Carreira, eu teño claro, renovalo e darlle un chucho no cu polo menos. Xa, pero como non hai opción de renovar e dar un chucho no cu no tier maker, que colocas? Manter salvo gran oferta. Ben, ben. Manter salvo gran oferta. Penso que é clarísimo dun rapaz que ven de uns partidos espectaculares. Para min de ser incluso MVP na maioría de partidos, son moitos partidos. O sea, vamos, renovación para min a cegas e que siga medrando aquí, que é o que busca e buscou e agora a ver se lle contento. Eu penso que a parte da casa, pois pues nada, perfecto. Exacto, exactamente. Exactamente. Di por aquí, Xandre, pánico que non renovasen xa este home, que se pode ir xa gratis, joder. Hugo dice, se non renovan a ele Alfo, pago medo de por Carreira renovar, evidentemente. Bueno, creo que sería un win-win, porque aparte hai que ver sobre todo eso, que pasa con Óscar Mingueza e ademais o salario que poda cobrar este rapaz, que te esté esperando sin saber se vai renovar ou non hasta final de ano, etc, etc, fano pues, xogadores da casa como pode ser o caso de Sergio Carreira. Polo tanto, creo que tampouco hai demasiado debate.
Franco Cervi temos agora aquí. Que non sei exactamente cuántos Venta. anos lle quedan de contrato, non sei se vai entrar en último ano de contrato, como é o asunto. Venta. Venta, segurísimo. Venta ou rescindir para mí. Vou buscar a ver Franco Cervi, o que lle queda. Eu non sei se a rescisión hasta que punto podía ser máis interesante, porque o salario deste tipo... Probablemente sí, porque é que o rendemento que está que sí, que correrá, que será moi bon no vestuario, pero para min é un xogador pois que xa o dixen, cada vez que sai ao campo dá máis pases para atrás que para adiante. Sí. Contrato hasta 30 del 6 del 2026. Entra en último ano de contrato. Vamos. Outro... A ver, Dese non nos desfacemos nin para está atrás claro. vendo que a ver, o ideal é largalo. Si podes sacar diñeiro, Claro, o mellor. ideal é unha venta. Se che dan uns cartos, ben, pero se non, eu penso que rescindir incluso. Ventas se pagan algo, dice aquí. Pero a cousa é que eu creo que de todas os xeitos non debería estar na plantilla o ano que ven. Sexa con cuartos ou sin cuartos de por medio. Porque ademais é unha ficha que pode, o sea, que penso que pode ser xugosa para algún outro xogador ben na súa posición ou noutra, realmente o que aporta, pois xa van moitos anos nos cuales nos acordamos máis do salario que de xogadas puntuales del. Por lo tanto, renovación de aquí Edu Martínez, eu creo que pode ir a rescindir, sinceramente. Non nos estamos volvendo... Rescindir, sí, sí. Para mí sí. Damián Rodríguez. Hai agora. Para min é intocable. Intocable. A min é unha das miñas debilidades. Para min é unha das miñas debilidades. E penso que é un rapaz que pode aportar moito no medio campo, que... A ver, estou entre intocable ou unha cesión. Para que poida ter minutos e medrar bastante. Eu creo que aquí o seu sitio, ves? Así como Charlie me parece mellor que poda salir, poda foguearse e demás, creo que con Damián, egoístamente polo Celta e tamén polo propio Damián, creo que de xogar e de medrar debería medrar en Vigo. Eu máis intocable que cesión, a verdad. Estou nesas ahora mismo. Bueno, a ver, o lóxico é intocable porque é o meu capricho, digo intocable, pero manter salvo gran oferta sería o lóxico, non? Eu creo. Que é unha gran oferta hoxe por Damián. 10 kilos. Buah, se chegan 10 kilos, o corpo técnico vai la claqué. Bueno, o corpo técnico non, porque igual lle gusta o rapaz, pero me refiro a directiva, vamos. Fai chaola. Sí? Sí, para min eu creo que é por talento, polo que pode medrar e polo teito que pode ter, hai xogadores que lle interesa máis a directiva, como Hugo Sotelo ou así. Penso que... Pero como nós non somos a directiva, que? No, eu manter salvo gran oferta, sí. A ver, é o máis lóxico, senón A ti intocable. chegante 10 Para kilos, min. chegante a ti 10 kilos por Damián e tes que firmar ou romper o papel, que fas? Eu rompo. Eu. Intocable. Eu. Intocable, para nós intocable. Para min sí. Damián intocable. Para min ten un futuro espectacular, pero bueno. Manter, ten que crecer cos cuidados de Claudio. É o mellor mediocentro que temos. Damián ten que quedarse. Os canteiráns que se demostraron que valen, temos que amarralos. Eu creo que lle falta un pouco de minutos e unha cesión sería top de Hugo González. Tamén hai que un pouco o fío do que diría Mario. O da cesión pode ser interesante. O que pasa é que eu penso que Damián tivo un pouco de mala sorte, porque o ano pasado empezou como un cohete. O sea, para min era o mellor mediocentro, de asistencias, o sea, foi espectacular o rendemento dele a final de temporada e todo iso, pero que ademais este ano empezou tamén moi ben os primeiros tramos de liga. Supoño que co tema do pai a nivel psicolóxico e a nivel todo, para min o tema a cabeza é probablemente o máis importante. Obviamente tes que ter un mínimo de talento, tes que ter un físico importante,
pero a cabeza é o que fai que de verdad funcione todo. Eu sempre me acordarei pois, de pionesista de toda esta xente que con todas as condicións que tiñan ao final nunca acabou a cousa ben. Entonces Damián é iso de que eu penso que lle pasou factura todo ese tema persoal, pero que me parece que vamos, que sí que pode ser o mellor medio centro que teñamos bueno, intocable, veña, É non que, sei ni que pollas en vinagre. además, non sei hasta que punto Damián, salir da casa momentos así o máis axeitado po rapaz, falando máis da cabeza que do futbolístico. Dicía por aí que Bretiño, ceder a quen? A un rival directo, a Holanda ou a Portugal? Claro, o sea, facerlle a Damián o mismo que lle fixeron a bueno, Miguel a Rodríguez, ver, non sei. pero co de Miguel, para min o de Miguel está ben feito, pero Sí. o que non teña que facer é poñerlle unha puta opción de compra de merda. Eso non é o que non vai facer, pero Miguel ahora mismo está rendindo, está a bo nivel. Intocable. Acabouse. Vamos, bigote. Intocable, venga, Atención ahora. intocable, venga. Francisco José Beltrán. Beltrán. Home, para min visto o que hai, visto o peso de equipo, os anos que leva e todo, todavía é inamovible. Igual si po ano deixa de ter protagonismo, entran máis os rapaces e todo iso, penso que aí sí que deberíamos xa de plantexarnos outras cousas ben. Pero para min Fran Beltrán en moitos partidos tamén fai moito traballo escuro, que non se lle ve, que non se lle valora. É un tipo sempre de moi boas palabras sempre, no vestuario penso que suma moito. Vamos, para min manter salvo gran oferta. Sin duda alguna. Para min 100%. Intocable, manter... Non o vexo, eu non o vexo intocable porque creo que intocables para min son xente que dices e que ten moito futuro e hai que deixalo e que non sei, sabes? É igual un Fer López, para min Fer López é intocable. Para min, Fran Beltrán é venta. Penso que ten cartel, moita experiencia en primeira división, xogador xoven, e que con ese diñeiro podería ver alguén que, como decía Iki Xandre, é un 6 continuo, pois que teña partidos de 4, pero que no momento concreto pode che dar un partido de 7 ou de 8, que creo que Beltrán xa demostrou todo o que ten despois de tantísimos partidos. Creo que un centro do campo máis forte pasa por non ter a Fran Beltrán. Eu entendo perfectamente a toda esa xente que o di e que non é que quere unha venta del, ou entendo perfectamente porque entendo que se quere subir o nivel do plantel e eu entendo. Son de outra opinión, non o comparto. Eu para min é un xogador que hai que manter salvo gran oferta. E penso que ademais está sendo unha persoa moi importante e ahora mesmo que funciona o equipo, penso que hai certas pezas que aínda non se poden cambiar. Igual máis adiante sí, pero para min hai moitas outras que teñen que sair ou que teñen que tal, estas hai que conservalas. Penso que Fran este ano polo menos sí que ten que quedar. Para o ano, dependendo do rendemento, xa veríamos. E dependendo das competicións, obviamente. Estamos ahora mismo a 2 categorías de distancia. Creo que chegou o momento de facer a primeira enquisa no chat para salir de dudas. Pois sí, pois pareceme ben. É un caso... Boas noites en absoluto. Aí está, traballando duro ahora. Sí, señor. Oye, en absoluto podía facer enquisas. Nunca me quedou claro eso. É que se non teño que... Teño que quitarlle a cara... Teño que quitar a cara aquí a Mario. A ver, creo que xa lle preguntamos unha vez e non podía. Hacer directo mientras jugaba la selección es criminal, dice Gonzalo. Pois si espero a empezar ás 12 menos 20 da noite indo currar mañá ás 7 da mañá. A ver, Fran Beltrán. Mantener venta. Iniciar encuesta. Vamos ahí. No puedo hacer enquisas, dice. Vaya por Dios. No pasa nada. No pasa nada. Hostia, que... Ahí volvimos. Xa, mantener 100%, non sei quen votaría aí. Ahora xa, venta subió. Ui, 20%. A
A ver que pasa aí. A ver que Bueno, pasa aí. Ui, xa se iguala. No, no, sí, no. veremos, vámoslo deixar aí Ui, ui, ui. quecendo un ratiño. Seguimos Ui, ui, ui. Bueno, co venga, señor Jailson, continuemos. si te parece. Que facemos con Jailson? Eu, Jailson, paréceme que xa fixo aquí o que tiña que facer. Penso que ya hai que facer hueco e que se hai que facer algunha contratación ten que ser de alguén que suba o nivel de plantel. E non podemos ter a un tío así aínda de suplente, tal, ocupando un sitio que ao mellor, pues, para min, por poñer un exemplo, Manu Fernández do B podía ocupar perfectamente, cobrando seguramente menos, sendo da Bueno, casa. A min, por exemplo, Manu pareceme que pode dar o nivel perfectamente que dá Jailson, que pode cumplir aí. Xa estivo con Claudio tamén, por poñer un exemplo. Vai nese perfil dereito, saca ben o balón. Entón eu penso que xente como Jailson, pois ora é un desas medianías, é un pouco caso Manquillo, non? Que ujú. sí que pode aportar que tal, pero que bueno, que creo Pero que e non crees que é xogadores un momento así, de deixarlo ir. xogadores así, sin cartel, lóxicamente, cobrando pouco e demais, non crees que son necesarios en toda a plantilla que sobre Non, todo non sei, ten non moito sei o que rapaz? cobra Jailson. Non é nada. Non é. Creo que Penso que cobra top pouco. top 3 Penso dos que máis cobra pouco. baixos. Non sei agora Sí, cos rapaces e tal, pero cobraba moi pouquiño, moi pouquiño. non sei. Creo Eu recordar. eu prefiro que xa ve un rapaz. Hai que decir, vamos a ver. É que estamos no caso dun tío de digo, se ten 26, 27 anos, aceptaría, porque ainda lle queda bastante fútbol tal e iso, pero tamén foi propenso a lesionarse, tivo bastantes lesións, máis das que parece, Jailson. Sí, é E ten verdad. 29 anos. E ten 29 anos. Entonces, para min, aínda que non sexa claro, pero para min estalle poñendo barreras a rapaces que poden sair para arriba. Entón eu prefiro darlle oportunidade un ano a un Manu Fernández, por poñer o exemplo como puxen antes, de que suba e de que poida demostrar o que pode facer a primeiro nivel. Prefiro darlle esa oportunidade a un rapaz que pode medrar e que nos pode aportar a un tío de 29, pues que sabes que vai ser suplente e que tampouco o nivel é demasiado alá. Entonces, para min estalle tapando o sitio a xente que pode dar mellor rendemento, xa non só desde ahora, sino de cara ao futuro tamén. Convencíchesme, veña. Dou o brazo a torcer. Oye, Gonzalo por Rescindir. aquí. Rescindir ou venta? No, é que está en último no contrato, o sea, ahora mismo acaba contrato. Acaba contrato, tú Que crees? renóvalo para vendelo ou que? Sí, sí, sí. Teño aquí en Transfermar, sí. Rescisión, Jailson, amigo. Sinto. Eu creo que pode ser útil Sí, en sí estos que equipos. doi, a verdade é que é destos xogadores que ao final lle tes algo de cariño e que estivo aí, Sí, non é quere que unha palabra máis alta que a realmente outra. hai que ter cuidado xogar tanto con... Bueno, vamos meter aquí 8 rapaces sub-23 a xogar xuntos e van funcionar sempre. Pois igual Sí, fai falta pero bueno, algún cabestro destos, sabes? refírome, vale, pero digo, refírome. É moi interesante o que decía outro día Xorxe. O tema de ter a ver, que é moi difícil, pero ter un Marcos Alonso por línea, como a quen dice, non? Yago xa tes arriba, igual, pois, por exemplo, coa pasta de que te aforras dunha ficha de Jailson e tal, pois con esa pasta máis outra Eso sí pode pasta ser. de outro pouco de cartos, pois fichar a un tío que veña xa contrastado experimentado para o medio campo e que suba o nivel. Va. Por poñer un exemplo. A Tino por aquí tamén o convenciches, co de rescisión. Así que nada. A ver ahora porque pódese cortar a conexión do directo e apagar todo. Hugo Álvarez. Para min intocablísimo. Non hai debate. Para min Intocable. intocablísimo. Intocable. Un rapaz con esa xuventude, con ese talento, con ese tal, o único que lle falta pois é tablas en primeira, un pouco, para min un pouco de gimnasio tamén, un pouquiño, que se Cuidado pone os un pouco gemelos, fuerte. Pero sí, no, pero quero dicir, Hugo está chamado a ser un xogador importantísimo aquí, ou eso creo. Ben. E máis, que eu penso que hai moita xente que pensa como a min de que chegará o momento de xogar nunha posición máis adiantada, de media Pode punta, ser. nesas das dúas media puntas que tal. A min eu penso que para ter moitos partidos o balón aí e todo iso,
Eu penso Joder, que vai a dar macho. moito que falar aí. Intocabilísimo Hugo A. Intocable, intocable, intocable tamén. Que se me saltan as lágrimas, macho. Que chat temos hoxe. Home, encima do Ourense, non? Que Que barbaridade. máis Que barbaridade. xa non se pode máis. O irmão, por certo, que deixou a Unión Deportiva Ourense para ir xogar o equipo do seu E barrio. mira, Mas ollo, ourensáns a mira, reventar. por poñer un exemplo, en absoluto di, Eriksen termina contrato, imaginaos tenerlo en lugar de Jailson. Pareceme Bueno, interesantísimo. non sei si... Pareceme interesantísimo. Sí, claro, claro, Ah, pero... pero mira Daley Blind, por poñer un exemplo, no Girona. Sí, Un tipo que veo aí xa con certa edad que pensas que non pode rendir ou que non, ou eso, pois depende do equipo, porque o Girona xoga moi ben ao fútbol e necesitaba ese perfil de xogador. Eriksen, estou segurísimo de que aquí con Giraldez sería, vamos, iría coa pirola de fora todo o día. Vamos, seguro, segurísimo. Sería un perfil de xogador, vamos, que estou seguro de que aquí a partiría. Por poñer un exemplo, que pasa? É moi complicado que se den esos casos. Pero un perfil, non un Eriksen, pero un perfil así, pues sería sí, moi interesante. un Lo Celso, ou un Fekir no seu día, non sei. Sí, bueno. O, No, pero o, Fekir, por exemplo, é para máis arriba, pero sí, Eriksen agora xogaría de medio centro. sí, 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 entendo o perfil. Para ter o balón, para tal, pues oye. 32 años tiene, creo, dicen, absoluto. Bueno, en fin, non empecemos a elucubrar. Xa teremos vídeo de propostas de fichaxes cando chegue o Brao, pero agora temos que falar do señor Hugo Sotelo. Hugo Sotelo, para mí intocabilísimo, intocable. Un xogador dese talento que medrou este ano moitísimo, e seguindo para arriba. Nos datos, hai uns datos que saíron agora que en datos de balóns filtrados cara adiante, a dianteira e todo iso, creo que está entre os mellores de Europa. Entre os mellores de Europa. É un rapaz que ten moita claridade a hora de xogar o balón cara adiante. Precisamente moitas veces ou este Celta en moitos anos pois pecou diso de xogar demasiado ás veces, acórdame do Chacho do Coudet e cando se presionaba e tal, pero había xogadores que sempre chegaban ali e xogaban para atrás, sabes? Tú sabías que Cervi cando estaba na esquerda recortaba para dentro e tiña dúas opcións, ou a daba para o medio ou ya daba para Javi Galán, porque Javi Galán pasaba ali como un cohete e xa sabía que lle iba a pasar. Pero quero dicir, é o único que facía, o sea, entonces necesitamos xogadores que teñan creatividade. E bueno, para min Hugo Sotelo, vamos, Mira, un rapaz supernova que mira, que mira o que non hai di máis. o que di Tino no chat. Intocable tamén, o que diga Mario. E andando. 60 millóns a Premier. Só te venta grande e limpas deuda. É moi irregular. E coa súa venta aseguraríamos manter o resto de chavales. Eu, dos tres que están aí arriba, Damián, Hugo Álvarez e Hugo Sotelo, eme o máis manter salvo o gran venta. Pero penso que hoxe non vai haber ninguna gran venta, o sea, gran oferta, e que o que saques hoxe por el non é o máximo que vas a poder sacar, inda que a súa proxección non sea tan gorda como igual pode parecer ou como nos gustaría que fose. Por lo tanto, eu creo que vai intocable. O sea, se xa conseguiches o máis difícil que é chegar, xogar 10 partidos titular en primeira, etc., hai que amarrar. Hai que amarrar porque... A ver, é que estamos falando de un rapaz de que agora recién cumple Claro, 22, 20... creo, non sei se Sí, 21 ou 22, non sei. Pero bueno, anda por aí un rapaz, o é que estamos 2003. falando de unha edad moi nova, un rapaz que ten tanto talento cara adiante, porque quer dicir, por exemplo, Damián sí que é máis sacrificado en defensa, é máis completo neses aspectos e todo iso. Pero claro, tamén hai, quer dicir, tes que ter varios perfiles e por eso creo que Hugo é intocable nese aspecto. Ben, intocable logo. Temos aquí un problema que se chama Ilais Moriba, que non é propiedade do Celta. Para mí Pero... non é problema. Para mí non é problema. Home, un problema porque Primeiro igual os tier non cuadran moito co que poderíamos... Claro, cedelo, Bueno, pois, se non é teu, a ver, cara... no, cedelo non, pero quero dicir, obviamente é mantelo salvo grande. Explico por qué. Primeiro porque creo que hai unha opción de compra que parece que baixa, non se sabe exactamente a cantidade, pero parece que baixa.
pero co que xa leva feito esta temporada, a ver, agora falta que pase o Ramadán, falta que se poña un pouco as pilas outra vez para xogar e volver a ese nivel que estaba, pero demostrou que pode ser un xogador importantísimo, está cheo de talento e que sigue tendo 21 anos, que quer dicir, bueno, vai cumplir 22 ou cumplir 22, non sei exactamente, pero bueno, está aí. Hai moitos equipos mirando a él. Entonces, eu creo que hai que fichalo sí ou sí, quedalo en posesión, e quer dicir, se chega unha oferta boa, pues tanto podes ganar cartos coa súa venta se el quere salir, como tamén podes aproveitalo, que siga medrando aquí e que siga dando un rendemento, porque se lleve cómodo, este fútbol venlle ben, é un perfil que non temos, así que vamos, eu teño clarísimo que me quedaría con el, mantelo salvo gran oferta. Telo que fichar por polos 5 ou 6 millóns e poñer É a que venta, é el que ou é deso, de é fichar. que o tema é que é desos xogadores que se de repente explota de todo, Si de repente estamos falando explota de que poden todo, pagar. explotamos tú e eu que levamos algo inda que puñamos as maus que algo nos cae por aí abaixo. Pero quero dicir que si Likes explota de todo, estamos falando dun talento mundial. Non estamos falando de un talento calquera. Home, a ver, si Likes se pon en algo similar ao que parecía no Barcelona, pois igual roza a venta de Gabri Veiga ou iguala polo menos. Claro, claro. Pero eu refírome, creo que a opción de compra falábase en torno aos 4 kilos. Sí, Os 4 millóns. pero cobra pasta. Cobra pasta de carai. Ese... Vale, pero dame igual, o sea, en plan, o día co que irás vender, tú crees que coa edade que ten iso non hai nadie que che dé 4 kilos? Xa, xa. Dancho doble. Dancho doble. Sí, eu creo que aí. Ahora Manter, mismo é salvo un gran negocio oferta. redondo. É que é Digo, como o negocio rapaz xa é máis negocio. negocio, eu creo Despois, que podemos claro, o tema, o Gallar rinda aquí e se queira quedar aquí e dame igual, quer dicir, se lle pagas ben e iso, pero o Gallar rinda e lle deixen cobrar. Eu con Ilaix estou, se rinde ese nivel que deu aí atrás, a mí me parece un xogador espectacular. Sí, é un perfil distinto, un perfil ademais. que non temos. Correcto. Exactamente. Aí está. Manter salvo que gran oferta. Aí estamos. Pasamos agora a Williot Swedberg. Eu deixo aí Williot tamén. Swedberg. É que eu creo que a Williot o sistema de Giralde non lle ven demasiado ben. Non por mal, senón porque creo que Williot é un xogador peligrosísimo a campo aberto, é un xogador que con espacios é moi perigoso, ten moito talento, moito gol, pero creo que non lle o esquema de Giralde non lle ben de todo. Sí que teño, eu penso que igual Willy a estas alturas aquí no Celta sí que lle viría igual a experiencia dunha cesión, para mí sí que sería boa. Sí, pode ser. Tamén a un equipo destos recién ascendido, e digo, que imagínate un Mirandés con Williot xogando de titular, pillando partidos, sendo importante, para mí sería fenomenal. Espectacular. Sí, é certo que igual este tipo de xogador que está aí, que sí, que non, que xoga 2 partidos e suplente 3, que si realmente un pouco de se apodera dunha dianteira, mete 8 goles, xogadas clásicas dele e tal, que sí que pode ser outro tipo de futbolista. Igual a cesión, por segunda vez en toda a noite, o tema cesión sí que pode ser o máis axeitado. A ver, hai que pensar que tampouco temos demasiados efectivos xusto no lado esquerdo, pero estando Alfon agora ao nivel que está, Pablo tamén pode xogar nesa posición. Iker, a ver se ven iso, non sei, pero se se ficha iso, pero bueno, eu non sei, pero en fin. Willy, a ver, eu que pon aquí en absoluto que cada vez está medrando máis. Eu tamén creo que sí que, en fin. É o que pon Tino. Williot non sei, que decida Mario. Eu diría cesión. A ver, é un talentazo, pero o tema é que non sei, que quero dicir, non sei, a mí dá a impresión de que Willy non un equipo onde teña máis continuidade, con máis minutos, e se sinta importante e tal,
pois vai acabar de explotar. E a mellor despois pode voltar para acabar de rematar aquí e de ser un xogador super importante aquí. Eu penso que unha cesión podría lle vir ben, para min. Willy cualquier cosa menos cesión. Bueno. pues, pues nada, macho. O sea, ¿cómo lo vas a ceder si le quedan 2 años de contrato? Claro que si nos metemos a co tema de contratos... Non é fácil, Foi unha aposta de diñeiro, non acabou de explotar. Creo que o tema xuventudes así está acabando un pouco ese crédito de... Como lle acaba? Raba. Se é máis novo que Hugo Sotelo e que Claro que sí, pero si levas 3 tempadas en primeira división, igual pues, pero me da un levas pouco máis 3, igual. pero vamos a ver, un momento. Levas 3, pero chegas co Chacho Coudet e pasa un ano en blanco. Sí, o conto xa mosei. O que pasa é que un equipo como o Celta, pues un xogador de quero 4 kilos e medio, si tens que esperar a que teña 25 anos para rendir e darlle 7 tempadas con 5 entrenadores diferentes. Non estou dicindo iso, Non estou dicindo iso. O que pasa é que hai que ter un pouco de paciencia, igual que hai que ter con Johnson Abdeawi. É un rapaz que vamos a ter que ter paciencia con él. 18 anos. Que pasa? Tú vas ahora a vender a Willy ao mercado e cando che dá? Dancho doble do que tal. Dancho doble. Que facemos? De cabeza. De cabeza. Willy ten máis tempo para espabilar, pero ten que ter máis mala hostia. Hai dúas opcións para min. Manter salvo gran oferta ou unha cesión. Eu apostaría pola cesión. A min cuadrame a cesión. A min cuadrame a cesión. A min é unha cuestión miña de que se ceda un ano, de que se saia nun equipo e que volte para aquí a reventar todo. Mais alá 2 anos de contrato e demais, se el se quere quedar. Pero digo, que pasa? Entras en Europa e non ceda Willy nin tolo. Pero cuidado con facer toda a túa previsión polo tema Europa, porque igual chega o 14 de agosto quedas fora co Circle Bruge de turno e vai a ver. Eu que sei, efectivamente. Tamén é mala sorte que quedes mala sorte, o que seña, pero quer decir, non, o que non se pode pensar é que vai pasar iso. Te vas a clasificar, pois. Bueno, un caso diferente, inda que a posición sexa parecida, é o de Iker Losada, que non sei exactamente como deberíamos evaluar isto. Si contamos que o Celta vai fichar ou non, e a partir de aí que facemos con el. Non miramos ainda o de Fran, agora? Ou que? A ver. Ou deixamos máis tempo? É que eu aquí na tablet non o podo ver, teño que mirar no ordenador e quitaríate a ti. Como vai a cousa? Pois mira, encuesta 34 votos, manter 82%, venta 18%. La gente está conmigo. Manter salvo gran oferta. Paréceme unha cousa vergonzosa o que acabamos de presenciar. Non pasa nada. Ala, aí vai. Paquito Beltrán, por favor, que se quede. Se queda. Iker Losada. Beretiño di Iker e que non fai falta. Non estou de acordo. É que eu sinceramente vou a explicar o que eu penso, o meu sentimento. A min, cando xa o tiñamos aquí e todo iso, eu rabeei bastante porque se quedase, porque viñese, porque iso e tal. Entón, agora, quero dicir, o problema que é fichar o do Betis. Porque o que che pidan, pois... E quanto che obviamente... Pagarías 4 kilos por Iker Losada? No. Eu agora non. Ahora non, quero dicir, eu canto pagaron eles? 1,8 ou algo así? Sí. 1,8. 1,8. Vas pagar ahora 4 e pola puta cara. 3,5? 3. 2,5, 3 pagollos. Pero máis de aí non. O tema, a min é un xogador que me gusta, pero que o rollo é, por exemplo, é un perfil para ter o balón, que dese máis atrás, con moito gol, etc. Pero, por exemplo, eu aí nesa posición, para poder xogar nesa mesma posición, é o que digo, que eu vexo a Hugo Álvarez. Eu que creo que se debería de fichar para o carrileiro, ou no carrileiro, pois, se xoga Míngueza para o ano
En caso de que non se venda, pois tamén pode xogar máis arriba o Álvarez, non sei. Entón, dependendo do perfil, porque quero dicir, por exemplo, encaradores tampouco temos demasiados. Igual eu fichaba un encarador en vez de fichar un perfil tan media punta, porque para o lado dereito temos a Fer López, que eu coido que vai a xogar máis, e para o lado esquerdo, se tes o Álvarez, pois xa tes esos dous con dous... Xa tes esos dous cobertos, Ollo, que ha pasado? Luis Gol. 2109 se ha hecho miembro. Bienvenido Luis 2109 celebrates 17 months A of ver, membership, mensaje. 17 meses en este proyecto 2._Giralcop. Saludos desde el trabajo escuchando factos de fondo. Qué crack, Luis, sí señor. Un aplauso para Luis. Grande, Luis. O segundo peruano máis fan desta canle, poderíamos decir, do de Luis. Sí, señor. Oye, 17 meses levo o tipo aquí ca membresía a voltas. 17 meses en este proyecto. Saludos desde el trabajo, escuchando factos de fondo. Se me acaban los calificativos para el señor Luis. Escuchando factos de fondo. E vai sacar o Celga tamén de escoitarnos falar galego que lle van mandar ali a Perú. Oye, tíñase que pasar Luis algunha vez. O ano pasado, este ano non se pasou Sí, ninguno, creo. O ano pasado sí que se pasou varias veces. É certo que non puña a cámara, pero como tantos outros. Bueno, É un cantadísimo de que pasase Luis, sí, claro. Luis, que En absoluto tamén que gustaríame moito que se pasase en absoluto. en absoluto non Sería se para atreve. min moi top. Eu creo que non se atreve. Algúnha vez díxenlle cando, imagínate, éramos dous pa unha previa e caíase o invitado e dicía, veña, un do chat que se meta. E en absoluto escapaba por patas. Por patas. Pero con cámara e en tanga. Bueno, eso... as minucias xa lle deixamos a xente. Total se o tanga non se vai ver. Se queres poño un tanga e... Estou Efectivamente. aquí, que máis dá? Se non se vai ver. Estarías igual máis cómodo ou máis incómodo. Máis incómodo, seguramente. Como te atopas ahora mismo de cintura para baixo, Mario Seijas? Con pantalón de pijama. Pódese ver, O sea, A ver. sí. A ver, que me levanto, non teño moito espacio aquí. Teño un pantalón de pijama destos así quentiño. Sí, señor. Sí, señor. Ai. Bueno, que estábamos con Iker Losada e nos saltou aquí a alarma de incendios do señor Luis. Poneos tan a hacer el favor. Bueno, Iker Losada, eu quedábamo, sinceramente. Creo que o Betis ten moita xente onde xoga Iker Losada, que o Betis non vai facer excesivos esforzos por quedarse co rapaz. A min, a verdad, foi un pouco extraña esa compra por parte do Betis cando se fixo. É certo que é moi bo destino, Claro. pero penso que lle faltou un paso intermedio e que Losada desde o Racing de Ferrol hasta o Betis. Entonces, ese paso intermedio, creo que non hai mellor paso intermedio co Celta. Sí. Sí. O rapaz morre por xogar en Vigo. Non creo que fora un problema para ninguén. É un rapaz de Claudio. Foi capitán con Claudio moitos partidos. É un manter salvo gran oferta. Sí, veña. Comprocho. Se sube o de Ourense, Pablo sae en tanga. Pois non o descarto. Pero eso xa nos tocará en un par de semaniñas, máis ou menos. Mellor en triquini destes con tanga, así en rollo Borat. Ben. Estaría ben. Co escudo do UD. Yo coincido, debe quedarse, sí señor, Frank. Aí está Frank desde Cuba, sentando cátedra todas as noites aquí, macho. Cintura para baixo, estamos bravo. ¿Quién va a pagar 4 kilos por un tipo que ha jugado 3 ratos en primera? Didinki. É que non sei se pediría 5, nin se os pagaría o Celta. No, sí que o lógico sería que estuvera por aí abaixo. Se non se lles vai a olla, pois sí, podese fichar, pero joder, que ese é o tema. É que para min o Betis dá un pouco de medo nese aspecto. Mira, o mismo que creo que Borja Iglesias vanlle rescindir o contrato, polo que cobra e todo iso, entra en último ano de contrato, e creo que van a chegar a un acordo para que poida vir a coste cero ao Celta, estou segurísimo. Pois creo que con Iker, por ser un rapaz máis novo, por ter futuro, por o que fixo en segunda, etcétera, creo que sí que van a pedir máis pasta. Entón aí está o tema. Bueno, veremos. Alfon González. Para min,
Para min, intocable. ¡Hostia! Para min. Atención. Para min porque tanto el como Pablo son a mostra que necesita a canteira do Celta. A mostra de que non fai falta ser o que máis despunte, nin un Fer López, nin un Gabri Veiga, nin... Sabes, destos rapaces que están sempre chamados a ser o futuro Iago Aspas, que sempre lle poñen o San Benito, ou o heredero de Iago Aspas, ou chamalle X. Son esos rapaces que, xunto con Carreira, vamos, desos rapaces que pues, traballan e se teñen que salir ao outro lado, salen e intentan, bueno, sacalo adiante todo iso. Para min son o perfecto exemplo para a canteira, para min. Así que para min Alfon é intocable. Aparte de que xa a nivel, quitando o sentimental que lle poidas poñer xa en moitos aspectos disto, é o único xogador de arriba encarador puro, con regate, con tal, que temos. Que moi bo Non xogador hai Alfon outro, González, realmente. O sea, estamos... Williot sí encara, pero encara con máis espacios. Alfon é capaz de penetrar, de regatear en espacios máis pequenos. E non temos ese tipo de xogador e para min debería de se quedar sí ou sí. Para min é intocable. Intocablísimo, vamos. Eu estou entre intocable e manter salvo gran oferta. Ten 25 paus, se non me equivoco. Sí que ten 25 anos, pero dame igual, o sea... O nivel que acaba de mostrar, eu, para min, ainda non tocou o techo, porque moitas das cousas que lle faltaban, moitas veces eran toma de decisións nos metros finais, que cada vez está lendo mellor, interpretando mellor, traballou moito o seu físico, eu vexolle un tren inferior moito máis potente que o que tiña antes. Para mí é un xogador que pode aportar moitísimo. Porque a maioría de equipos ahora moitas veces se lle meten atrás a Claudio con esa ansia de acumular xente atrás para non deixar espacios, e Alfon é unha ferramenta espectacular para esos equipos moitas veces. É que non sei se intocable moito, pero... Non sei que decir, a verdad, neste caso. En absoluto di, Pablo, Alfon y Carreira son un ejemplo de trabajo y constancia. El espejo perfecto para los siguientes que vengan de Madrid. Estoy de acuerdo con Mario. Intocable, Para mí sí. Si chegan 6 kilos por Alfon... Eu non o vendería. Por 6 kilos. É que en fichas por 6 kilos. Pagáchelos por Cervi, mira o que trouxeche. Bueno, E non pagache máis, creo, non? Si no, foi menos. Creo que foron 4. Espérate. Vou mirar ahora mismo. Ahora mismo te lo miro. Franco Cervi. Ti. No, perdón, eso foi o Benfica. 5 millóns. 5 millóns. 4,5 din por aquí. A mí sonaba eso, No, aquí, bueno, Transfermarkt ten tasado o traspaso en 5 millóns. Alfon termina contrato, didin que aquí. Home, eu creo que tanto Alfon como Carreira moito ten que pasar para non renovarlos. Pero... Alfon sí termina o contrato, digo, pensei que estábamos falando de Cervi. É que a min intocable pareceme moito. O sea, serían Marcos Alonso, Damián, Hugo Álvarez, Hugo Sotelo e Alfon. Eu creo que con gran oferta non é mala venta. Sí. Ben, manter salvo gran oferta, venga. Estamos nesa. Vamos aí. É que eso, imagínate, 6, 8 kilos ou algo así, que ven o como e che paga non sei que. Bueno, máis que amortizado. O rapaz... A ver, o que puxeche en ceder. Pono ben. Perdón. É verdad. Bueno, son estas? siguiente. É que teño un sono, xa que, Dios mío.
Borja Iglesias. Caso parecido que Manter nos salvo oferta. Manter salvo oferta. De Para min acordo. é un xogador, pois precisamente dun perfil de pelexa, dun perfil de recibir balóns, pero bueno, que está aportando moitas cousas, que lle pode enseñar moitas cousas aos rapaces, que suma moito no vestiario, que se volva a sentir xogador importante, que acepta a forma de traballar de Claudio. Para min é pois un xogador que xogues o que xogues para o ano Europa, que xa ten experiencia, ou que xogues Sí. en Liga e todo iso, pois é un perfil que para min necesitamos e vamos, eu Que, traería hoy sí ou sí. que edade ten, sabemos? 34, Sí? 3, 33, que 33 creo, non? Espera. Tantos. Perdón, pero deberíamos Sí. esperar algo máis, di Luis. É certo que vendimos a Dubicas, 32, vai facer 33. 32. Xa non o teño tan claro, No, acaba de cumprir 32, 17 o 17 dun cumpleu ano. Eu sin duda, vamos, Eu non teño duda ningunha, aparte de despois de que independientemente na súa vida persoal me persoa coa que me gustaría tomar algo ou xogar algunha cousa ou racho con el porque me parece unha persona espectacular. Pero manteríalo como dianteiro titular dun Celta europeo. É que aí o tema está en que no sistema de Claudio xa sabes que non hai titularísimos. En plan, si hai 2 ou 3, en plan rollo, pois mira, Marcos Alonso, Starfel, Iago e quen? O resto van prácticamente todos rotando. E non hai máis. Entonces quero dicir, dependendo do equipo contra que xogues, pois vai a xogar Borja ou vai a xogar. Hai moitos partidos no que seguramente pois se vai a quedar fora e non vai a protestar ni vai a estar aí tocando Sí, carallo. eu creo que debería vir a baixa. Parece ideal. A ver como saería esa contratación, que términos pide o Betis, salario do futbolista e demais. Creo que un xogador que empeza o caso da súa carreira e que ainda lle quedan anos de fútbol, lóxicamente, penso que non vimos a mellor versión deste Borja Iglesias posible no Celta, pero con todo iso creo que sería un dianteiro suplente. Realmente. Porque hai que ver que pasa ou onde colocamos a Durán. Sí, pero vendendo Dubicas, tú imagínate, te plantas séptimo clasificado, xogas Europa League, vendiches o teu dianteiro por 14 kilos, tes a Pablo Durán a Borja e tes que traer un 9 de 15 kilos. A ver, hai que pensar que Pablo Durán non é un 9 puro. Non é un 9 puro. Bueno, pero eu creo que é Non onde é vai xogar, realmente. Pode ser que sí, pero bueno, non sei, quero dicir, non é eso. Entonces, eu xogando Europa probablemente ficharía un dianteiro centro top ou un dianteiro centro moi potente. Eu metería pasta aí. Que sí, ou non, a ver, se queres facer algo no fútbol, a pasta ten que ir arriba, hai máis. Os goles páganse, pero con razón, oye. En plan, que non hai máis. Tú imagínate este ano, pues un dianteiro que nos metera 15 ou 16 goles a estas alturas. Quer dicir, bueno, 15 igual son moitos, pero 13 goles a estas alturas. Estaríamos metidos en Europa seguro. Sí. Sí. O sea, xa nos postos. Claro, que quen lle dera ao Celta fichar a Antón Guisande da Unión Deportiva Ourense que se meteu o seu 10º gol da tempada. Claro, se o Celta tuera un Antón Guisande, outro galo cantaría. Igual estábamos aí co Villarreal intentando chirar a Champions, pero claro, son cousas do fútbol. Yo lo veo más a pérdida económicamente, porque el caso es un contrato, lo más probable es que salga libre por su edad. É certo que vai ser difícil vendelo ou sacarlle pasta, lóxicamente. Pero, oye, creo que pode aceptar diferentes roles. Cada que ten o destino sí, claro. E tal, non creo que fora moito problema. Eu sí que me quedaría con algunha dúbida, pero... É que o tema é que é un xogador que pode aportar moito, independientemente se xa titular ou non. Entonces, eso nun equipo de Claudio, donde
está rotando moitísimo sempre, donde todo o mundo en xoga está a tope, para min é indispensable ter un tío así, e sobre todo que tamén fai ese vestuario. Eu que digo, que teña experiencia en Europa, sabes? Que teña experiencia, que non se poña nervioso nunha semifinal europea ou en calquer lado. Eu aseguro que si en vez de Bobby é Borja Iglesias, eso vai dentro. Pode ser, Así pode de ser. claro. Tes toda razón. Así de Tes toda claro. razón. Manter salvo gran oferta. Pero, si na última xornada de Liga Borja Iglesias marca un gol ao Getafe para que o Celta se clasifique a Europa League e se saca a camiseta e debaixo ten unha de Altrinón, pasaría intocable? Bueno, pa min, se ten unha camiseta de Altrinón, pasa intocable e se quere toco eu. O sea, toco eu que queira. Agarro aí das cachas e o que queira. Imagínate que o tipo se planta no Coliseum Altrinón e a xente ali flipando e dice, isto de Altri, que isto que me está dicindo? Perfecto. Sería fenomenal. Di aquí Tinoneira, Jonathan David, outro de Lille que quere xogar na Liga. Si, home, si. E págase ti. O carallo, hostia, claro, que no... que o pillara, no, o de ti non vai ben tirado, claro, pero... Salarios impensables e improbables, madre mía. Penso que sí. De feito, era un dos noves que sonou po Barça, incluso, tal, pues. Sona para media Europa. Eso é outra historia, Tino, eso é outra historia. Aí aquí somos uns mortos de fame, que non se nos vaya a perola, que hai que telo sempre en conta. Iago Aspas, Mario Seijas. Iago Aspas, obviamente vender ou rescindir. Vamos. Como vai ser? Iago Aspas, pois intocable, me cago en... Que vai ser? Que vai a pregunta. Borja e Mario en tanga se pasa iso. Xa temos confianza, que nos deben a de Bamba. É verdad, os do Lille, sí, señor. Bueno, Iago Aspas intocable, deixate de rollos. Deixate de rollos. A de Bamba foi boa ese. Foi de carallo, foi de carallo. Pero a de Bamba ven, o sea, quer decir, que nos deben a de Bamba porque se Bamba ven libre. É verdad. Ese é o tema. É verdad, sí, señor. Non sei. En fin. Pablito Durán. De Tomiño. Para o mundo. Pois si Alfon o metemos ali, penso que Pablo está na mesma altura que Alfon. Penso que tamén. O corazón dime intocable, pero un pouco menos. É un caso similar e todo iso, xogadores que iban a ser intocables, tal, pero aquí faltame xogadores. Quen che falta? Con ficha do primeiro equipo? Javi Rodríguez. Ah, bueno, ten ficha do B, non? Pode che faltar tamén Fer López. Javi Rodríguez. É certo, é certo. Esto está sacado, vou non revisar nun momento, isto está sacado da web do Celta. Se tú entras en primeiraplantillacelta.com.es sí, ten razón. Olvidaríamonos alguén máis. Javi Rodríguez sí que debía estar. A ver, voy a enviar... Joel Lago, no, creo que non é o caso. No, sería Fer, Jones, bueno, Fer e Javi, realmente. Serían os dous que poderían faltar aí. De tempada e polo que xogou todo, non? Pois sí, faltou non Javi. Que é intocable. Javi intocable. Que Javi por intocable. unanimidade, bueno, por futuro, por rendemento, por todo, para mí intocable. Sí, pero unha perolada dun Aston Villa ou de algunha historia así, tamén non quedas. Joder, pero para min teñen, eu digo xo así, un 15 rapaz pavos. coa edade de Javi, co rendemento, 15 millóns, por 15 millóns non lle dou nin as botas. No, hombre. Para min Javi é desos xogadores que, porque decir, Javi combina
o ser contundente atrás e ser un bon xogador atrás, que o vai adquirir incluso mellor co tempo, según as situacións de partido, según a defensa, a colocación, vamos, no campo e todo, Ajá. pero que tamén saca o balón que é un espectáculo, o sea, Javi está chamado a ser un xogador para equipos, digamos, top, porque no Madrid, no Barça, no Atlético, en sitios donde xogan competicións europeas seguido, donde hai tal, pues defender moi ben, pero atacar tamén moi ben, ter A ver, vou intentar facer unha cousa. Rodríguez, Celta. Ujú. Hai que dejar... Sí. Javi creo que ten que ser eso. Bueno, pois... Pablito Durán, que é o que nos queda? Sí, manter a salvo gran oferta polo que dixemos de que é unha situación igual que Alfon, non? Igualito. En plan, un xogador que Sí. non contaba, que viña de baixo, É iso, que se a min o esforzou, corazón Eu- pídeme un pouco eu máis por arriba, corazón pero... meterín. Claro, intocable. Para min ele Alfon e por aí, claro. Pero bueno, se o metemos aí, a verdade é que sí que... Pois bueno, eu creo que sí que, bueno, en manter salvo unha oferta está ben. Agora mesmo. Vale, espera, vou meter aí a Javi arriba. Aí está. E quizáis hai... por exemplo, vexo a Damián, vexo a Hugo, os Hugos, e vexo aí... Quizáis é polo tema de futuro, non? De que son moi novos, de que poden acadar un eso, pero que quero dicir que co paso dos anos poden baixar neste time list. Sí. O mismo que poden o mismo que moitos outros poden subir, que non sabe, claro. Pero bueno. Pois hasta aquí chegamos, realmente. Eu non sou juiz, din por aquí. Bueno, Vamos a velo así. Sí? Comentar que importantísima vitoria hoxe do Celta B, non? Hombre, eu non a contaba, desde logo. Bo partido de Fer López, Habrá que un escoitei. día abordar un pouco. Sí. Habrá que abordar un pouquiño algún día un pouco de tema de Celta B, de como están as cousas. Eu sou consciente que hai moita xente que non o pode seguir moito, pero podríamos, non sei, buscar a alguén que sí que o estea seguindo e comentar, Bueno, Alex, preguntas e comentar un poquinho das cousas. Alex mama moito, ¿No? moito filial. Sí. Pero precisamente Alex con alguén máis, así, igual se invitas un Alberto Bravo que está algo, se se quere pasar, estaría ben darlle un repaso. Sí, pois tes razón. Tes razón, facer un pouco balance, porque lóxicamente non é unha tempada soñada, pero Brillante. si miras arriba, sí que o é. Si miras o primeiro equipo, é exactamente Claro. o que ten que facer Claro. un filial as mil maravillas, vamos. Claro. Bueno, Estou de acordo. Que pasa que repasamos, Mario. se lle quitas todo o importante que ten o B para mandarlo arriba, pues tampouco pode rendir tanto. Se Sí. salvan e todo ben, será un traballo estupendo este ano. Sí. Bueno, vamos co Tyre a ver como quedou. Repasamos. Ahora mismo temos en rescisión de contrato Iván Villar, Javier Manquillo, Franco Cervi e Jailson, cada uno por diferentes motivos. En ventas temos a Mijailo Ristic e Óscar Mingueza. No apartado das cesións quedámonos con... Que decías? Decías algo? Importante, digo, que é un nome importante o de Mínguez aí na vez. Bueno, pero aí está. se Cesións. se chegastes a este punto, estades vendo a Mínguez aí para vender, pois pídovos que vexades o vídeo desde o principio e os argumentos que damos para poñelo aí, que non o poñemos porque sí, nin porque nos callan a man. E non só iso, senón que, ademais, lle den like ao directo. Claro, iso é o máis importante. Correcto. Que parece que... Se o compartides xa... Claro. Se o pondes nun proyector na clase de matemáticas, pois xa... Claro. Por pedimos aí que o todo o que vos podades imaginar. Pero bueno, despois ves que non suben os likes, as suscripcións, estáncanse...
A xente costa lle darlle o dediño, e nós aquí mañá ás 7 da mañá traballando xa. E bueno, son as 12:23 hoxe, o sea, vamos a acabar un pouco antes. E aquí estamos, macho, aquí estamos. Bueno, en fin, cesións para Carlos Domínguez e para William Sweber, que se foguean por aí adiante. Manter, salvo gran oferta, o grueso da plantilla do Celta neste caso, Guaita, Starfel, Carreira, Ilais Moriba, Fran Beltrán, Iker Losada, Alfon González, Borja Iglesias e Pablo Durán. E en intocables, os 5 intocables do Celta, Marcos Alonso, Damián, Hugo Álvarez, Hugo Sotelo e Iago Aspas. Sobrache algún en algún lado? Eu estou vendo aí que era aí arriba. Ou vexo mal? Tú ves mal. Ah, perdón, en Javi Rodríguez faltábame en intocable tamén. Perdón. Iker está en mantener salvo gran oferta. Ah, no, sí, é Javi Rodríguez, perdón. É Javi. O que pasa é que está é un pegote, sabes? Non é unha foto. Non. Pillacho así. Puxenlle unha foto aí encima da pantalla. Sí, perdón. Claro, por eso eu non o veía tampouco, porque está... Como me faltou antes, e fixeche aí a triquiñuela rápida e tal. Efectivamente. Eran 6 intocables, non eran 5. Bueno, pois ben, non? Sobrache algún, entonces? No, eu a verdade é que... Eu que sei... O de Mingueza que... parece feo, pero creo sí, que... o de Mingueza parece feo. O de Willy tamén, entre Sí. con pinzas. Hai algúns que se poden mirar así, pero bueno. É igual que Beltrán. Starfel se é por rendemento deste ano e polo que está facendo, sí podría ser intocable, pero bueno, é o que falamos. Para min beneficiase moito de Marcos Alonso, e co balón nos pés tampouco é especialmente unha maravilla. Entón eu que sei, hai xogadores que, bueno, Non sei. en fin. Bueno, eu creo que quedou máis ou Pero menos... eu vexo ben. Quizás me houvese gustado máis sí que contar cos xogadores que temos cedidos. Sí? Con saber que se vai facer. Sí, porque, por exemplo, A ver, xogas que Europa, farías? mellor un tío... Vamos a ver, Unai Núñez. Pues depende, Vamos a empezar. Depende. Unai Núñez venta. Venta. A onde sexa, pero venta. Clarísima. Cambia... Habría... Un momento. Julián SP. Cambia a opinión de Beltrán e fágome miembro Pablo. Julián, cambia a opinión Julián, a qué? A opinión, claro, pero a qué? A intocable, para arriba ou para baixo? a ceder, a vender, a rescindir. Para arriba ou para baixo? Que se me pon intocable... A ver, ollo, que quero dicir? Que isto non foi unha decisión nosa, foi unha decisión do chat, o sea, efectivamente. Efectivamente, cunha aplastante vitoria, tamén é certo. Ai, que por certo, espera. Teño que pechar a enquisa. E ver finalmente como... Mira, ainda está a xente votando. 52 votos Beltrán, manter 83, venta 17. Espera un momento, aquí está. A intocable. Non sei, Subio, hombre, subio, por favor. Fran, leva todo este tempo con nós, tantos partidos, sempre palabras boas, traballador. Podralle salir as cousas mellores ou peores, pero sempre está aí ao pé do cañón. Eu metía en venta, Ti sí, pero ti és unha ovella, pero bueno. Dalle para arriba, hombre, dalle para arriba. Veña, dalle para arriba. Subio. Que Julián ten ganas de suscribirse, joder. Vou ver como queda. Bueno, xa teño que mover a Javi, claro. Teño que mover a Javi. Faino polo miembro de Julián. A ver. Teño que pôr a Javi aí de lado e aí quedaría no siguiente directo a ser miembro. No, Julián. Ala. Xa empezamos. No, no siguiente non prometas. No. É que mira o tío aí ao lado de Iago Aspas, Os capis, joder, os que levan tempo, Si é certo.
Iván Villar está un pouco máis abaixo, Casos. pero o resto Claro, do casi. Para min injusto, pero bueno. Para min injusto. Eu xa dixen que, bueno, poñelo en rescindir porque foi xa das primeiras que empezamos a discutir, pero con Iván tamén me quedaría. Pero bueno, é o que hai. Aparte o chat tamén votou moito de que non iso, pues, é o que hai. Beltrán é o último ano de intocable. Depende como vai a tempada, di Peretiño. Estou de acordo. O último ano non sei, pero bueno. Pero quero dicir, sí que é un xogador que, oye, que ten peso e que está aí e que eu que sei. Veña, si antes de acabar o directo temos membresía de Julián, queda en intocable o señor Fran Beltrán. De momento está aí arriba en intocable. De momento estoy arriba, ¿Qué pasa? está bailando. Mentres tanto, faremos de Carlas Pérez. É que o tema de Carles Pérez para min é obvio porque o Celta buscou cesión e porque tamén Claudio prescindeu del, porque quere dicir obviamente Carles Pérez quere xogar, quere ser importante, quere ser un xogador que xogue minutos e cobra un pastizal. O tema que é que a única posición na que pode xogar Carles Pérez é na posición que xoga ahora Iago Aspas, pero que tamén xoga Fer López. Así que eu creo que Carles Pérez non ten sitio neste equipo e sería unha venta sí ou sí. Sí ou sí. Porque o tema é que eu non dudo da calidade nin do rendemento de Carles Pérez en caso de que viñese aquí, pero que obviamente Iago é Iago, non vas a sentar a Iago así por así e o futuro de Fer López é espectacular. Entonces, vamos, eu En o sitio de Mingueza, por Carles, pero no, Carles Pérez de carrilero xa demostrou que non pode xogar. ben, Carles coincido. Pérez é a única posición que pode xogar é arriba, entonces por eso que é clara venta para min. Comprométome. Vale, pareceme ben. Que máis temos? Tadeo Allende está ano e medio fora. Creo que Luque de la Torre tamén. E non sei se acaba o claro, contrato despois. Tadeo Allende, pero da igual, Tadeo Allende, eu visto os dianteiros que temos, tal e como está todo, e está marcando goles, está facendo, e probablemente podemos adquirir unha venta interesante, eu vendería hoy. Venta, sí, hoxe pode ser venta. Aparte, que o perfil que ten el pois é moi de xogadores de conducción, de contragolpe, de espacios, pois que non é nada do xogo de Claudio, vamos. Entón, eu creo que é un xogador que aquí non rendiría. É que non se necesita, vamos. Aidú? Aidú, moi ao meu pesar, tamén creo que habría que vender. Ollo. Julián se ha hecho miembro. Bienvenida, Roba. Julián, Julián. dice aquí. Sí, sí. Como Julian Ross, ollo, Sí, señor Como Julián. Julián Ross. Sí, señor Julián. Grande Julián. Cumpliu, o tío. Pois, efectivamente, capitán general Francisco José Beltrán. Sí, señor. Denme 11 Beltráns e ganarei a guerra. Pois intocable Beltrán. Outro aporte de Fran Beltrán. Pois sí, mira, outro aporte de Fran Beltrán, claro que sí. Sí, señor. Unha suscripción ao canle de Pablo. Aporta moitas veces e non se lle destaca. E mira outra vez o que fixo. Non sei eu se incluso Julián sería Fran Beltrán, con un sobrenome. Podería ser. Que Fran Beltrán non se estuvera vendo estas horas da noite. Bueno, en fin. Grande Julián, un pouco menos grande Fran Beltrán, pero... Darías un abrazo grande. Claro que sí. A Fran temos que quererlo sí o sí. Pues claro que sí, joder. Eso por descontado. Bueno, falábanos Manu Sánchez, en absoluto de Manu Sánchez. Pois ollo con Manu Sánchez. Un momento. Aparte vou decir que Fran Beltrán é a mostra perfecta de que non todos os madrileños son fodechinchos. Entonces... Bueno, ten razón. Continuemos. Estábamos con Aidú, perdón, antes de irnos a Manu Sánchez. Aidú. Eu meto a excepción. O meu sentir
Non quero No, rescindir. no. Non quero Eu, rescindir. eu vendería a Edu. Más que nada porque creo que é que se xa sei que tivo a lesión, sei que tal, pero é que é un perfil precisamente que a Claudio non lle ben polo tema dos pés. Quer decir, Claudio quere un xogador que aparte de ser un puntal aí atrás, que sepa defender ben, pois tamén teña certo manexo de balón. Starfel vai xustiño e ten o 3 veces máis manexo de balón do que ten aí. Entonces, pois creo que non encaixa no sistema de Claudio. Eu estou con Claudio a muerte, moi ao sentir. Eu teño un gran cariño a Edu, encántame velo coas súas cousas, as súas sonrisas, todo. En plan, é un xogador que lle teño moito cariño, pero que vexo que ahora mismo no rumbo que vai o Celta, pois non encaixa. E creo que polo ben dele do Celta é mellor que se Pois eu creo que podría ser un xogador aproveitable neste sistema. Moi aproveitable. Onde xoga Javi. Hostia, Fran veo a Galicia e non aparcou na rampla do muelle. Lino antes. Correcto. Efectivamente. Correcto. Confirma o que Ai. estaba dicindo Mario. Ni máis ni menos. Que Eu metíalle cesión a Edu, a verdad. É que tamén irte ao Valladolid a mitad de tempada. Hai cada idea de bombero que non sei. Bueno, eu que sei. Ostras. A él se van, quero dicir, se vai pillando un minuto, é que aquí non iba a ter ningún. No, claro. Entonces, por poucos minutos que pilla ali e que tal, pues ben vai ser. Quen cho ficha ahora? Ou quen cho fichaba? Quen lle daba ritmo ahora? É difícil. Xa, non sei. É moi difícil. E Manu Entonces, Sánchez? eu vexo ben esa cesión. Ese é dos máis interesantes. Porque para min, por eso digo que se ti metes a Hugo máis arriba, que eu, bueno, pero é unha creencia, unha opinión miña, de que Hugo Álvarez debería xogar nesa media punta aí arriba facendo o papel que pode facer, por exemplo, Iker Losada, ahora mismo. O sea, nesa función, nese rol. Se posa aí a Hugo, pues seguramente no carrileiro necesitas alguén que seña dun perfil ofensivo. Sabemos que eso pode facer perfectamente Manu Sánchez, independientemente de que creo que Manu tamén co paso dos anos vai adquirir ese carácter máis defensivo e saber defender, por exemplo, a Carreira, porque Sí. Carreira non olvidemos que sempre pecou de ser un xogador que era moi de ataque, pero que en defensa pues, algunha debe tiña. Este ano deixou moi claro Este ano que é capaz algún ten, pero moito menos, desde logo. pero deixou claro que é un capaz válido para defender en primeira división. Pode facer perfecto. Pues pareceme moi parecido polo outro carril, algo así como de Manu. Eu mantería. Bueno, o sea, que cumpla o papel de Ristich esta tempada. Sobre todo, claro, pero é que o rollo aí está, que é de carácter ofensivo. Ristich sí é ofensivo, pero bueno, máis defensivo que ofensivo. Entonces, igual para o sitio de Ristich si necesitas fichar un tío un pouco máis lateral, digamos, máis lateral. Eu digo así. o rol en clave minutos sería, e tal. Claro, e Manu Sánchez sería un pouco pois ese xogador máis ofensivo que centra, que tal, que vería ben con un xogador, por exemplo, como Borja, un centrador así, por aí. E bueno, pois Manu encaixaríame máis, se sabes que xogas Europa tamén con máis motivos. Manu sí que me encaixa. Desde que mirei a Idu en Ipurúa despois de 10 horas de autobús non quero saber nada máis. O peor xogador de primeira co balón nos pés. A verdade é que costaba aí un montón. E recordo o tío que tiña unha confianza nos seus pés espectacular. O sea, viña a presionar, o tío facía bicicletas, facía casi unha ruleta ou cosas así. Nos seus primeiros anos, recordo un gol do Athletic Club en Bilbao despois dunha cafrada de Edu, xente pitándolle. Non sei, o tema da Edu é moi emocional tamén. Ollo, Luca marcou ante Di Bretiño. Cuidado que hai diñeiro tamén. Xa subiu 20.000 euros o precio de Luca La Torre. Non sei se hai algún cedido así máis. Miguel Rodríguez. Venta. Un xogador interesante, pero Venta. é dos que máis o mellor para el creo que é venta. Vendelo. Sí, pero outra cesión eu igual ¿Sí? llegaría. O tema é que tú imagínate, a ver, cal é o tema? A min, no meu supoñer,
eu cedería outra vez. Ujú. Que se siga formando, ou mellor nun clube de primeira, ou aquí en España mellor, se pode ser. O tema cal é, que tú imagínate que Fer López acaba de despuntar e che veñen con unha millonada por el. Porque Sí. é algo que pode pasar perfectamente. Entonces, quen ocupa esa posición de xogador ou de suplente de Iago ou que poida tal, pois sí que sería interesante ter aí todo Miguel, porque pode medrar moito, é un xogador que ten Sí. talento e ten Pero físico polo momento no que está el, das o claro. salto, baste da zona de confort e tal, probas outras ligas. Non sei se está para Bueno, volver a ser a ver, o isto suplente. mesmo, isto mesmo estivémolo a falar de carreira hai non tanto tempo, Pode ser, pero é que creo que con Fer López nesa Carreira era posición un temos candidato para moito tempo xa. Carreira era un candidato firmísimo a sair do equipo. E hoxe Sí. mesmo é o lateral titular para min, con moita diferencia. Bueno, carrileiro titular. Así que eu non Eu non o con teño xente claro. que é tan nova como Miguel, con xente que é tan nova como Miguel non o tería tan claro. Igual, pois, claro, quero dicir, se xa tes 25, 27, 20 tal, pois xa aí falamos de outras cousas. Pero bueno, Bueno, por último, que nos din por aí que se nos olvidaba, Javi Rueda. Javi Rueda. Eu Javi Rueda Intocable. depende de si Mingueza sai ou pero, quero dicir, se non sai Mingueza, unha cesión. Se sai Mingueza, pois para arriba co primeiro equipo. Sí, penso que pode ser así a película. Javi Rueda é unha cesión, obviamente, máis arriba de onde está. E Unha primeira división recén Carlos ascendido. Doutor, ollo, Carlos Doutor. Carlos Doutor. Xa, pero no Oviedo non fixo nada, ahora no Sporting parece que Pouco vai máis. mellorar, Creo que meteu un par de goles xa. pero vamos, o Doutor o que faría e se acabou. O que, perdón? Non creo que teña venta e nada máis. Non creo que Venta. sexa un xogador que lle podamos sacar polas condicións que ten e por iso, pues non o vexo en O tío era un cañón, das posicións, igual que na canteira do Madrid. A ver, ostras. sí, pero é que non acabo de ver. Quer decir, de mediocentro Tubelo, eu non. De carrilero, tampouco. De media punta, tampouco. Donde o pos? Pásame prácticamente o mesmo que con Luca de la Torre neste esquema. Creo que son os típicos volantes que poden ir por diante de algún. Se xogas con un pivote defensivo e dous tíos por diante que che fagan moitas. Pero quero dicir, eu que sei, non sei. Xa. Eu para min non ten sitio e eu vendería hoy. Non lle vexo sentido a ese tipo de xogador aquí no esquema de Claudio, vamos. Estou mirando algunha Non sei outra se que nos cesión. queda alguén no tintero por aí. Non sei se nos Bueno, queda Larsen daquela maneira e do resto xa están todos ditos. Ah, Son os que hai. ah. Son os que hai. Bueno, pois así se queda a cousa. Podemos facer para despedir, Mario, que fagas que coloques en este tier list os tertulianos da Canle. Intocables todos. Nin con un pau, non? No. No, teño uns compañeros excepcionais, é dicir, e máis, de toda a xente que desde Madia Levo a Xorxe, Alex e Antón, non? O sea, Alex e Antón xa son Sí, habituais. Pagán Decir, pasou algunha creo vez. que participaron. Sí, pero eu con Pagán creo que non Pode ser. penso eu. Non sei se hai algún máis que coincidise, ahora mesmo se me escapa, pero quero dicir, disfrutei moito. Aparte que vou ser sincero, o sea, desde que estou participando contigo, pasei unha das peores etapas da miña vida psicolóxico. É unha das fontes de escape de todos esos malestares, das poucas cousas que me animaba, pues, era o Celta e participar nesta canle coas cousas do Celta sentirme tan cómodo cos meus compañeiros e tal que o sinto
home, non como familia, porque non o son, nin siquiera coñezo en persoa, pero quero dicir que lles teño un gran aprecio e a verdade é que nas colaboracións, en todo o que din e todo, sempre moi coherentes, respetuosos de... O sea, para min son sobresalientes, o sea, son intocables todos. Bravo. Aplausos no chat para Mario, por favor. Sí, señor. Sí, señor. Sí, señor. Algún día nos juntaremos máis dun polos bares ou por onde... Ou por onde... Unha cunca de viño, polo menos. Deberíamos, ¿no? Deberíamos. Que menos. Sí. Claro que sí. Ese día chegará. Ese día chegará. Eu penso que o ideal sería que nunha que veña Antón reunirnos e tomar uns viños e unhas tapas. Bueno, pero cando veña polo Brao ou eso, non? Igual, no, porque creo que ven unha vez cada 2-3 anos ou así. E viu o Brao pasado. Bueno. E viu o Brao pasado, joder. Pois vamos ter que facer un crowdfunding ou algo. Bueno, se é por tomar un viño, igual ainda se acerca e volve o día seguinte ou así. Vender un paseo. Se non, sempre está a opción de ir ali á casa da sogra. Efectivamente. Plantarnos ali na porta da casa da sogra os tres. Hola, o Alex ben Caldenas. Dice Julián, unha cea para celebrar Europa e foto final palillo na boca. Se clasificamos Europa, bueno, foto co palillo e vamos. Salida no Lebowski tamén, despois. Tarde en Vigo. No Lebowski. A ver se vamos levar uns paus. Ten razón. Que aquí na Coruña, pues non sei que tal sentará a xente, sabes? Estamos celebrando Europa. Ten razón. Comedidos. Eso que xa non é, quer dicir, xa non é como antes. Menos mal. Eu agora pertenzo a dúas peñas que son a Peña Nova de Vilalba, a Peña Celtas de Andrade, que obviamente teño un cariño, non me vou borrar nunca porque eu son dali e todo iso e bueno, tanto eu como os siareiros desa peña son a hostia e bueno, tamén son da Peña Norte Celeste e quedamos nalgún dos bares de aquí de Tanza para ver os partidos e levamos as camisetas e non hai ningún incidente, non hai ningún problema, ninguén crepa. Xa non é como antes que quizás había esas malas vibras ou que ibas con moito máis cuidado, que te escondías ou que ao mellor se levabas algo alguén che podía dicir. Entonces, para min é un gran avance nesas cousas e bueno, non digo que no Lebowski non poidésemos celebrar algo, pero con cuidadiño, que non creo que sente moi ben. Quer decir, mentras haya respeto as cousas van ben, pero a partir de aí Veremos. Malo será que en Vigo non haxa sí, home, garitos. Está claro. Oye, e se tuveras que facer un tier maker de míticos do chat? De míticos do chat. En absoluto, Cesión. En absoluto sempre intocable, hombre. Rick Pepinillo intocable. Como era o tío este que se pirou, que se enfadou todo e... Xa non me sale nada. Jota se restindeu. Jota restricción. Se restindeu el solo, xa. Eso xa restindeu el solo. Ese xa dixo, bueno. Eu aquí xa teño todo dito, eu voume. Aí está. Nuri Intocable tamén sempre fala moi ben, eu que sei. Están sempre escapando moitos. A verdade é que sempre aquí pasa xente maravillosa. Pero hai moito intocable. Pois hai tamén bastante xente, como é, así un pouco trouleira, digamos así. Oscilante. Pero bueno. Oscilante. A verdadeira pregunta é: ¿cuántos dos que se consideran intocables ainda non lle deron, ainda non activaron a campanita? Nos estamos olvidando de Fran Díaz, intocable. E de Luis, por suposto, que hoxe aí está con membros de 17 meses, por suposto, intocable, vamos. Luis, teño que ver eu cando se suscribiu, Luis leva tempo. Algún deles debería
algún deles debería participar. Gustaríame que participase xente de outro lado do charco, xente que No, anda por aí adiante de tal, ou outras algún visións está ben. algún mítico do chat para porlle cara. Sempre está aquí falando, sempre tal. Intuimos Tamén, pero intuimos que refírome, pode ter disponibilidade esta hora, pois algún pospartido así en concreto, non sei. eu refírome que hai moitas veces que ao mellor ti vas ao campo, ves cousas, ves aquí, ves alá, tratas con isto co outro, e sempre estás un pouco influenciado por ese contexto celeste. E quizáis desde fora sempre se ven as cousas con un Distinto, pouco pode ser, máis pode ser. Sí, sí. Entonces a min gustaríame que alguén participase pues, para dar a súa opinión desde ese lado. Claro. Ollo Esa é a visión. con Beretiño. Eu fun a YouTube só para dar like. Di desde Twitch. Espectacular. Eso son Grande, a grande xente que Bertiño. necesitamos. A xente que necesitamos. Pero claro, Claro que sí. a min gustaríame que a xente lle empezara a dar a campanita porque cada vez que abramos directo salta unha notificación. Porque dirán, joder, vaya semana, non hai Celta e non hai directo de señor Pablo. Vaya semana máis triste. E de repente é unha da mañá, entra en YouTube para ver unha canción e aparece que estamos en directo. Dixo, ai, se me hubera enterado. Bueno, pois así. Eu si non teño guardia na farmacia para un pospartido encantado de participar. Atención que Julián xa lle sacamos o nome, Aquí, a profesión e os cuartos. O sea que seguimos sacando cousas o bo de Julián. Eu, de verdad, a xente que está aquí no chat, encantadísimo sempre de que participedes. Pasouse por aquí Sara un día o pospartido do Athletic. Pasouse acórdome, sí. pasouse A liña pasou, sí. pasouse a filla de Un saúdo a Sara que moi boa colega celtista, unha tía de puta. Sí, señor. Pasouse tamén a filla de Alex un rato. Aquí non insultamos verdad? moito a xente. Bueno, estamos aquí Verdad? en tal. Non somos mala xente. A xente pode pasar por aquí un ratiño que non nos vamos meter con eles nin vai pasar nada. Non vos preocupedes. Cuartos poucos. Bueno, oye, de euro en euro pagamos o viaxe a Tennessee, o sea que seguide facendo membros que o obxectivo é chegar a casa da sogra do señor Antón. Pero un obxectivo máis curto plazo, señor Mario Sejas, é dormir a mona, porque teño un sono que me caigo. Polo tanto, Si, eu tamén estou cansado. vouche agradecer a túa visita no día de hoxe, sempre predisposto, da igual as gilipolleces que fagamos agora que sea os partidos que haxa en simultáneo, etc, que Mario Seijas sempre aparece aquí vestido de gala ou en pixama, ou neste caso mitad e mitad, e que nos vemos na próxima. A ver que facemos, porque partido de luns. Respect. Eso mellor. Esa mellor. Non sei que facer con eso, Mario. O martes creo que traballo de noite. Con que? Que non estou agora mesmo, eu como estou facendo payasos, non se estaba atendendo ben. No. Podémoslo facer o martes, igual, o directo. Porque o Celta xoga Sí. Celta Las Palmas luns 9 da noite. Si fose sí. fora, De só feito- facíamos nada máis acabar, pero si estou en Balaídos, pois é De difícil. feito, quero baixar a ver se poido. En serio? Baixar. A ver se podo. Sí, claro. Oye, cuidado. Ti vas? Eu ese día libro todo o día. Igual vou, a ver, igual comer a Vigo non teño pensado, pero irei cedo. Igual vou comer a Vigo. Sempre se pode mirar e igual comemos xuntos, ou se quer. Cuidado, Quen sabe. cuidado. Que A xa ver, falamos de preparando as palabras cousas- maiores, Preparando as cousas mirando ben, quen sabe, podes organizar algo, Podemos gravar algo para canla así de cachondeo, Solo para miembros, sí, señor. Está, mira, acórdame que claro, ahora xa non existe o podcast celeste, con todo o noso pesar e cariño, pero había unha sección que ao final poucas veces se facía, pero o de facer o celtismo opina estaba guai. Pensei en cando en estaba retomalo ben. varias veces, Estaba guai. Entonces, se algún partido podemos facer, estaría fenomenal. Estaría fenomenal. Pois xa son moitas ideas de golpe.
Terei que reflexionalas, pero quedan aí no tinteiro. Sí, señor. Non ensines eso a Mario que sigo chorando pola ocasión de Guidetti. Pobriño, Buah. Julián. En fin, a ver se falamos esta semana con Bobby. Bueno, Non o digo tema máis. é a ocasión de Guidetti ou a ocasión de Bobby, porque Preguntareillo. Ainda falei hai un par de días con Bobby. Bueno, en fin, que nos vamos a... Xa non sei nin o que digo, Mario, Dios mío. É que se superas o sono que teño, Dios. É pensar que a mañá... cama, Pablo, Mañá hai que descansar que ás vamos 6 da caer. mañá en pé. Ás 6 da mañá en pé, me cago. Bueno, en fin, amigos, que hasta aquí chegamos. Despedimos ao señor Mario Seijas. Si Dios quere, vémonos o martes en directo ou o luns en persona. Cuidado. Veremos que pasa. Veremos que pasa. Mario, E apertas. sempre ganando e cun ollo Aí estamos. Ca naranjita. Sí, señor. un ollo aí. Vou ir cunha camiseta de naranjito o lunes ao partido. Bueno, Mario, vémonos. Sí, eu teño a laranxa tamén, Home, eu non teño. Pero comprar a camiseta laranxa, Como si vamos a naranjito? Europa. Ah, tú tes a laranxa do propio Celta. Sí, claro, eu deste ano, sí. Eu decía comprar unha de naranjito para ir pola Europa League. Pero Merqueina estaba, bueno, non sei se sigue estando, pero Que crime. se a alguén lle interesa, estaba o 40% de desconto na tenda do Celta. é pouco me Entre o parece. 40% entre o 40% e o desconto de celtista e toda esta historia, pois saleu moi ben de precio, verdad? Pois nada, xa sabedes. A facer os miembros e a deixar de meterlle diñeiro ao Celta, que xa están podridos de cuartos, que xa venderon a Dubicas. Hasta que fagamos nos medio Dubicas con suscripciones estamos apañados. En fin, que nos vemos, Mario, para a próxima. Gracias por pasarte. A ver si non nos insultan. Bueno, espérate. Boas noites. Posa pa foto de Twitter para que nos insulten mañá. Listo, fantástico. Hasta mañá. Boa noite, chao. Agur, chao. Bueno, amigos, pues hasta aquí chegamos. Oye, bueno, quedou un directo distinto. Foi acabar España, empezar a entrar xente aquí. Voume a cenar algo e dormir a mona. Mirad que puto grano. Mira. Tiña onte como unha pelota isto. Que bárbaro. Vémonos, amigos, vémonos en directo, vémonos nos bares. Vexo moita xente nos bares. Igual é que a xente non te fala hasta que non vai un pouco e os bares axudan. Pero de noite cuanto máis xente me encontro. Sí, señor. Amigos, que boas noites, soñade moito. Ollo diferido, sempre vos teño no meu corazón. Ollo diferido, vou vos pedir nesta ocasión, se chegastedes hasta aquí, que fagades cual é o voso MVP de tertulianos. Quen é o tertuliano que máis vos gusta? Ese é o comentario que vos vou pedir. Ande aí en absoluto. Nada, e nos vemos. Estuve mirando outra vez para por os vosos mensaxes aí que abaixo. Teño que facer os emojis. Hai que facer moitas cousas. E sobre todo, hai que ascender a segunda ref. Vamos Celta, vamos Unión Deportivo Ourense, a Europa, a segunda ref, xa está. E que máis podemos pedir? Salud, sobre todo. Boas noites.